Que tal? Bos días. Estamos na primeira fase do proceso de participación que nos levará á ratificación dunhas teses políticas que están sendo construídas agora mesmo en tempo real por nosos inscritos e as novas inscritas. Como sabedes, a temática desta volta é a situación política no Estado, cales son as expectativas da nosa xente con relación á post-moción de censura e cales son as expectativas de por onde de ir o cambio político tamén no Estado. En segundo lugar, e tamén queríamos incidir moito neste tema, é o tema das eleccións europeas. En primeiro lugar, se Marea quere concorrer ou non ás eleccións europeas, se queremos concorrer sós ou se queremos facelo tamén buscando alianzas, que valores, que principios queremos compartir con a xente ca que podamos establecer alianzas de cada eleccións europeas e, polo tanto, para nós é a necesidade de lanzar unha situación, un debate político que para nós é fundamental. En Marea, como espacio político soberano que trata de articular as necesidades do noso país, quere inserirse nas correntes internacionais que neste momento están loitando activamente na defensa dos dereitos fundamentais, na defensa dos dereitos das persoas, na defensa dunha Europa máis social que non deixe atrás a ninguén, que mire en primeiro lugar os dereitos da xente, que non mire en primeiro lugar os mercados, que mire as persoas. Como consecuencia de mirar os mercados, se produciu un esquecemento absolutamente injustificable, non solamente dos dereitos daqueles que vivimos dentro da Unión Europea, das persoas, das súas necesidades básicas, sino tamén daqueles que están fora das fronteiras. E estamos vendo unha política absolutamente inhumana cas persoas refuxiadas, cas persoas que sofren, nas persoas que fuxen da guerra, e nós eso non podemos aceptalo. Nos sentimos parte dun movimento internacional, desa grande internacional progresista da que falaban fai ben pouco tanto Varoufakis como Corbyn, e nos pensamos que é o momento de que Marea fale tamén destes temas e nos poñamos nesa corrente internacional na defensa dos dereitos humanos que nos leva á construcción dunhas teses que despois, finalmente, nun debate conxunto aprobaremos no plenario de Marea o mes que ven. Quería preguntarle por otro asunto sobre la crítica que está teniendo el alcalde de Vigo, el Caballero, con respecto a la comisión de investigación sobre Marisquín en el Parlamento de Galicia y sus críticas a Marea, no sé qué les parece. Ben, parecenos que o alcalde deberá de poñer luz sobre o que pasou no Marisquiño. Aí é onde hai que encender todas as luces e todas as bombillas. E o que temos agora é un alcalde que está deixando na absoluta escuridade aquilo que pasou con relación ao Marisquiño. Mire, o Marisquiño foi un accidente que tivo unha responsabilidade concorrente de varias administracións públicas, de varias, entre eles da administración municipal. E o único que está intentando escurrir o bulto neste momento, negándose a investigar o que pasou, é Caballero, no Concello de Vigo. Por eso nós, desde Marea, propuxemos no seu momento unha comisión de investigación para que no Concello de Vigo se pudese investigar que pasou con relación ás súas propias competencias. Como él non nos lo permitiu, levamos tamén ao Parlamento de Galicia por dúas razóns. A primeira, porque había un ámbito propio de responsabilidade que investigar tamén da Xunta de Galicia, porque o presidente da Autoridade Portuaria nomeou Núñez Feijóo e, polo tanto, a súa responsabilidade temos que exixirlle contas no Parlamento. Tamén, en segundo lugar, polo mal funcionamento da Lei de Espectáculos Públicos, que aprobou tamén o Parlamento de Galicia e cuxo o deber de inspección sobre o que facía o Concello correspondía á Xunta de Galicia, pero verificar que o Concello actuou ben ou mal era algo que lle correspondía tamén dar contas ao Concello. Como o Concello non o fai, o faremos, non teñan ningunha dúbida, no Parlamento de Galicia. Caballero non pode negar coñecer a verdade do que pasou. Primeiro, por unha razón, é que se non sabemos o que pasou, podería volver a pasar, e non estamos dispostos e dispostas a que a nosa cidadanía, non solamente os vigueses e viguesas, sino o conxunto da cidadanía, non pode aprender do sucedido. E, en segundo lugar, porque ten que haber responsabilidades políticas. E non nos vale, como dice Caballero, que xa hai unha investigación xudicial en marcha. Non nos vale, primeiro, porque a investigación penal é moito máis estreita que a investigación parlamentaria, a investigación que pode facer o Concello, que pode ser moito máis amplia. E, en segundo lugar, porque a investigación que se fai nos tribunais solamente se proxecta sobre o pasado. E nós queremos tamén aprender para o futuro. Ben, Caballero non nos pode negar, como cidadáns e cidadáns galegos, o coñecemento da verdade. Por lo tanto, chegaremos hasta o final, se non en Vigo, será fora de Vigo. Nesse sentido, pide tamén que Marea apoie unha comisión de investigación con cierto de pretenders en Coruña, el coste de la en Coruña y en Vigo, no sé cuál relación hace sobre eso. O que nos parece que non se pode frivolizar as cousas que pasaron e que están en riba da mesa. Estamos falando de 400 e pico feridos. E, polo tanto, o señor Caballero non pode frivolizar sobre ese tema. Entonces, se quere investigar outros temas, que propoña investigación dos temas que queiran. Pero, por favor, non frivolizar. Hubo máis de 400 víctimas e pudo haber mortos se estuvese a marea alta. Por lo tanto, que se deixe de lerias e que aprobe unha comisión de investigación no Concello de Vigo e, se non, polo menos, que o Partido Socialista non poña paus nas rodas para a investigación que neste momento estamos iniciando no Parlamento de Galicia. Sobre a situación en Povisa, que opina vostede que opinión lle merece o concurso de credores e que cree que debe poner a Xunta?
Bueno, nós sempre defendemos a integración de todo o espacio sanitario no dereito público, no ámbito público. Nós sempre dixemos que a satisfacción de dereitos fundamentais, como é o caso do dereito á saúde, non pode someterse aos negocios privados. Estamos vendo ademais que neste caso someter isto a un negocio privado está sendo ruinoso. Ben, pois agora que non lle veñan a pedir a Xunta de Galicia un rescate, o que faremos será integrar no público. Nós xa denunciamos cando se construiu o Álvaro Cunqueiro que se construía para atender a menos poboación daquela que constituía a área metropolitana de Vigo. E iso se fixo porque a Xunta de Galicia buscou e seguiu buscando en toda a era Feijóo, se consolidou esa idea de buscar unha colaboración que fose estrutural, unha dependencia estrutural da privada. Moi ben, pois agora a privada falla, que pasa co sistema público? É necesario agrandar o propio funcionamento do sistema público para garantir a prestación sanitaria. E iso no que se ten que ocupar a Xunta de Galicia. Parécenos que a noticia ten que servir para repensar todo o sistema público, para redimensionar o sistema público. A Lei de Garantías de Prestación Sanitaria serviu para crear todo un entramado de negocio relativo á privatización e á derivación cara a privada. Pois ben, ese negocio está sendo ruinoso e o que non vamos a consentir é que teñamos que pagar dúas veces, primeiro polos concertos e agora para rescatar unha concesión ou rescatar un servicio que sempre tivo que estar da mão do público. Tamén en clave preelectoral sobre as iniciativas que vai presentar o Partido Socialista en relación a eses 200 habitantes que desapareceron ou están en algún tipo de limbo no caso de Cerro do Correvale, que foi a segunda fusión. Cuestionaríase tamén a efectividade desa decisión, desa fusión, e afectaría tamén de algún xeito a primeira que se fixo en Oza? Bueno, nós sempre dixemos que as dúas fusións de concellos que se anunciou por a Xunta de Galicia foron ocorrencias ante debates do Estado da Nación onde o Partido Popular non tiña nada que dicir. Agora o tempo está nos dando a razón. Non podemos ir a unha fusión de concellos absolutamente irracional, como a que propuxo o Partido Popular. Ya se conta que nesa segunda fusión se propoñía a fusionar concellos e se fusionou concellos que pertencían a comarcas diferentes, a partidos judiciais diferentes, que non tiñan dinámicas económicas ou sociodemográficas que fosen coherentes, non? entre elas. Por lo tanto, esas ocurrencias que eran como unha especie de coellos a cada chesteira para librar debates sobre o Estado da Nación, o que demostraron é ser un absoluto fiasco e, ademais, unha fraude. A fraude consistiu en que se inflaron os números para facer pensar que ese tipo de fusións podían dar lugar a dinámicas económicas ou sociodemográficas diferentes. Agora foron collidos na mentira, porque ao final o que hai aquí non é un descuido, non hai unha negligencia, hai unha mentira, porque non hai unha estrategia por parte da Xunta de Galicia nin en materia demográfica, nin en materia de recuperación do rural, nin en materia de recuperación de emprego en zonas deprimidas. E, por lo tanto, unha simple fusión de concellos non é a solución. Hai que creer nos concellos, hai que creer no municipalismo. E cando falamos de cooperación municipal non se trata de fusión arbitraria, se trata de poñer en común servicios que se poden prestar mancomunadamente, e iso é o que tiña que estar facendo o Partido Popular. Que fai en lugar de facer iso? Por exemplo, entorpecer a constitución e o funcionamento das áreas metropolitanas de Vigo e da Coruña. Eso é o municipalismo no que crea o Partido Popular, en entorpecer que os cidadáns e as cidadas teñan cidades máis accesibles, sostibles ambientalmente, onde haxa máis oportunidades de emprego, onde haxa unha mellor mobilidade. Ben, temos un Partido Popular que non cree nin nas vilas nin nas cidades do país, non cree no municipalismo, e eso estamos seguros de que lle vai pasar factura nas eleccións municipais. Yo quería preguntarles también por el Ayuntamiento de Vigo en relación al trasvase de la agencia de Verdugo, del que habla el Ayuntamiento de Vigo. María de Vigo se ha posicionado en contra, más embajada plantar. A nosa posición é exactamente a mesma. Mire, vamos a ver, hai unhas pérdidas de auga no sistema de rede de abastecemento de Vigo de aproximadamente o 30%. Entón, o primeiro será reparar as tuberías. En segundo lugar, facer un uso racional da auga disponible. Isto significa que as cabeceiras dos ríos teñen que ter outros sistemas de montes que acompañen esas cabeceiras para que reteñan mellor a auga, de tal maneira que os propios embalses que xa existen hoxe en día podan fornecer de auga ao cabo de todo o ano. Isto que significa? Isto significa reformas no territorio. Significa que non podemos ter todo plantado eucaliptos, porque o eucalipto é unha especie que impide que o que debería ser a regulación natural do curso da auga nas cabeceiras dos ríos non cumple esa función. Por lo tanto, Caballero que tiña que facer ter unha visión máis de país que forneza tamén de recursos unha cidade que está moi necesitada, pois tamén neste caso de auga e de outras serie de servicios que, para poder satisfacelos adecuadamente, é necesario compre salir da propia cidade.
E sair da propia cidade non pode facerse a costa de esquimar recursos, ten que facerse a costa dunha ordenación racional dos recursos que ten o territorio. Por lo tanto, en primer lugar, revisión da propia rede, economía dos aforros, e en terceiro lugar, a revisión das cabeceiras dos ríos a nivel ambiental e outra política forestal tamén para que teñamos fornecemento de agua ao longo de todo o curso, de todo o ciclo hidráulico e non solamente durante os meses que chove.